É moito máis madrugadora que a ti. Deille un bo penso de orxo. Que mono tan pequerrecho. Ven contigo, verdade? Que contento está o meu fillo, coitadiño. Pasa moi pouca xente por aquí e o meu home traballa en Tucumán, estamos moi sós. Por que non quedas a pasar o día connosco? Prepároche un bo xantar. Mira como xoga co mono. Que dis? Supoño que non levas moita presa, Ves de Italia para estar coa túa nai. Nunca estiven en Italia, pero sei que está moi lonxe daqui, non? Ah, o pan xa está cocido. Anda, aquí imos almorzar. Non o toquedes aínda, que queima. Cuspidiño, non hai dúbida. És fillo de Ana, claro. Coñezo, somos amigos dela des que chegou a Tucumán cos señores de Mequinez. Ai, coitadiña Ana, sufrimos moito por ela. Alégrome moito de que viñeses. Anda, corre xunto dela, a túa presenza vaille dar forzas. Non, e ademais atende ao mellor médico de Tucumán. Pero ti estás parvo, como vai ir a pé? Non ves como leva as botas? Si, vai ser iso o mellor. Quedas connosco esta noite, paréceche ben?